Oxe, no segundo capítulo do anecdotario, unha tempada de cine no Club Baloncesto Breogán. Sabíades que na súa mellor tempada histórica europea, os xogadores do Breo foron protagonistas do filme A Bella Música? Esta película chegou a ter o seu momento de gloria nos Goya, porque o seu director, Mario Camus, recibiu unha mención honorífica. Aínda que a longametraxe trata dunha historia de amor, tamén xira arredor de Lugo e do seu club de baloncesto. E aparece, por exemplo, Tito Díaz, xogador daquela e estandarte que pasou por todos os postos principais da entidade, incluso, claro, o de actor. Este ano comezaron moi ben e poderían igualar aquela clasificación histórica, mesmo volverán xogar a Copa 32 anos despois. Se fixera unha peli desta tempada, ti a quen verías do cadro de xogadores como bo actor? E como a titularíades? Nós, por todo o que pasou co gromo de Covid e co cambio de adestrador, poderíamos propoñer Todo me pasa a min. Para máis anécdotas e curiosidades, sigo en xogo nas redes sociais.